O siguiente tema chámase dedicado a todos os madrugadores Alas de Xapón. Tantísimo porque nunca se sabe de qué puede haber por aquí, ¿sabes? Esta canción algún día estará, creemos nós, é unha pretensión nosa, estará nos anales da historia da Illa da Arousa e algún día diránnos gracias Quilma, gracias por nada.
me desagrado, xa non hai perdón, no é non te marco ni un minuto e medio tempo que perdemos o control, non tengo os elementos, solo apretando un botón. Cada aplauso que dades entra polas nosas venas e recorre o noso corpo. Pois imos a rematar, amigos, con todo o dolor do noso corazón, porque aquí hai máis xente que está esperando, non sin antes deixar unha perlita, unha delicatessen musical. Non era un chiste. Un grupo que lle temos moito cariño, unha canción espectacular no meu ranking personal das 10 máis bonitas do mundo. Instant Street, Deus, cover for you.
Hòstia, Carles, no quiero casi Carles,